Contes Ben, onde está. estamos agora mesmo no chamado outeiro da Cerca ou da Ceadá dentro do conxunto do chamado Castro das Laxas das Chás ou Castelo de Lobarza. Por que estades aquí? Que se sabía antes de que empezarades cos traballos de toma de contacto? Que se sabía que había aquí? Ben, tiñamos noticias xa por achados en superficie ou no caso do castelo por coleccións documentais da existencia dun recinto con moitísimo potencial histórico dentro de distintos períodos tanto prehistóricos como históricos do mundo romano, mundo medieval. Esta toma de contacto precisamente permitiunos confirmar esa secuencia cronolóxica desde o Calcolítico ata finais da Idade Media, finais do século XV. Que traballos ides facer aquí neste mes? O sea, daqui ata o... Este primeiro ano, como dixes, era unha toma de contacto precisamente para establecer os traballos de anos de campañas sucesivas. Nesta primeira anualidade fíxose máis unha labor de definición de estructuras consistente tanto na retirada de maleza, de desbroce, como de retirada do derrube pétreo que puides estar ocultando esa serie de elementos a considerar. Como resultado dese traballo, que apareceu? Que descubriste? Ben, neste sector podemos definir claramente o alcance da necrópole medieval xunto coa aparición de algunhas construccións que non se coñecían, mentres que os resultados máis espectaculares desde logo están no outeiro do castelo, en que se puido definir perfectamente cal era a configuración de toda esa fortaleza alto e pleno medieval do castelo de Lobarza. En concreto, esta construcción que non se sabía que existía, que peculiaridades ten? O máis reseñable está na súa propia técnica constructiva, en que se unen muros de aparello máis ou menos normal, de dimensións esperables, por así decirlo, con un aparello ciclópeo, é dicir, con pedras de moi gran tamaño que se van alternando na súa construcción. Non coñecemos aínda cal é a súa cronoloxía, e por iso que precisamente decidimos que unha das catas que nos van complementar este traballo previo de definición de estructuras se faga neste recinto precisamente para poder dar unha interpretación máis sólida e máis firme de cal era a súa función e a súa cronoloxía. Esa primeira cata vai vos permitir ter esa información? Esperemos que sí, polo material que poidamos exhumar ou pola construcción que poidamos ver adicionalmente a estas primeiras fiadas, confiamos en que nos permita interpretar que tipo de construcción era e de que momento. Tamén hai